base para apoyar ao noso compañeiro Marcos Cadórnica, bueno, pues, traballador da CIGA, compañeiro da Federación de Servizos da CIGA, e o motivo é amosar indiscutiblemente a nosa solidaridade e pleno apoio a este compañeiro que hoxe, bueno, pues, ten que afrontar un xuízo simplemente por participar na folga. Será ali basicamente por defender os dereitos dos traballadores. Esta CIGA, máis unha vez, queremos remarcar bueno, pues, o inxusto que nos parece claramente os responsables da situación laboral, os responsables da crise económica, os responsables da perda de dereitos laborais siguen impunes, e sin embargo, pues, esta xustiza parece que ten bastante máis interese en culpabilizar e responsabilizar aqueles que defendemos aos traballadores deste país. Isto que pasa?